A cuarta edición do Ponta Pestore quenta motores en Pontevedra. Dende o 21 ao 23 de setembro, a Praza de España acollerá esta cita co emprendemento. Dicir que a Ponta Pestor é unha cita xa consolidada non só na cidade, sino en Galiza, onde todos os novos e novas emprendedoras se dan cita para amosar a súa idea de negocio, testala e publicitala. Trátase dunha actividade que contará con 35 stands e que, tal como dixo o vicerreitor do campus de Pontevedra, cada ano a calidade das propostas mellora e se diversifica. Démonos conta, estamos dando conta que ano tras ano estas empresas, estos proxectos de emprendemento comparten con nós, con ese programa de especialización, con ese proxecto, tres valores vertebrais, que son a innovación, a creatividade e a sustentabilidade, como valores, como dixen, vertebradores. O director deste evento dixo que dos máis de 40 proxectos que se presentan, o 50% son da provincia de Pontevedra e o 33% proveñen do rural galego. Non íbamos a facer prácticamente actividades e ao final nos juntamos con 40 actividades. Sería moi largo expoñer todo, algunhas xa falaron, van a participar alrededor de 100 expertos en estas actividades formativas, obradoiros, etc. Pero aquí os protagonistas son os emprendedores. Os que van a estar nas tres modalidades, stands, o puntazo express e actividades de dinamización que podedes atopar información, creo que extensa, no programa. Unha cita que converterá Pontevedra na capital do emprendemento do 21 ao 23 deste mes de setembro.